Serve para promocionar o comercio local e para poñer en valor o traballo do sector, pero este ano Desmarket quere implicar a outro piar fundamental da economía local, o mundo do mar. Queremos vincular, digamos, o comercio co sector do mar. Hai que Cambados é un dos portos de mar máis importantes non só da Ría de Arousa, sino de Galicia, por número de capturas, e para nós é moi importante pois que o comercio local pois se vencelle, digamos, coas actividades do mar de Cambados. Polo tanto, vai participar tamén distintas conserveras, vai participar distintas asociacións, depuradoras, Guimatur. Vamos a facer tamén o show cookings, as catas que vamos a facer no evento van a estar vinculadas co mar. A vinculación do Desmarket é tal que ata o cartel deste ano ten como protagonista a unha mariscadora. Ademais, a programación deste ano incluirá un show cooking con produtos mariñeiros e mesmo un desfile de mariscadoras. O mar é moi importante, efectivamente, o Porto de Cambados, o que é todo relacionado coa actividade, é unha actividade económica moi importante do mar. Por iso vamos a facer actividades de desfiles, o show cooking, todo relacionado co mar, onde vai a participar conserveras, con roupa de agua tamén relacionado co mar. Outra novidade deste ano é a excursión con Guimatur. O que non mudan son os concertos que manteñen a mesma esencia que na primeira edición do ano pasado. A música sí que ten o mismo estilo co ano pasado, cun público obxectivo, e que esperamos que veña todo o mundo, porque é un moi bo cartel. Ademais deso, o show cooking é unha novidade, e a excursión con Guimatur tamén, que é interesante, porque moita xente da contorna sabe o que é poder ir á seca, pero non participou nunca dunha actividade así. É sempre interesante a nova experiencia. A organización conta con superar as 5.000 persoas que visitaron a feira no 2019. O Desmarket vai se celebrar do 27 ao 29 deste mes no Salón Peña.